Ola, eu son Moisés Barcia, traballo en Sushi Books e vou contar brevemente para Galix que o que facemos aquí, como xurdiu a iniciativa e a que nos dedicamos. Sushi Books é o selo de literatura infantil e juvenil de Rinoceronte Editora. Rinoceronte naceu hai 16 anos e uns anos despois decidimos crear Sushi Books para aplicar ese mesmo esquema de literatura traducida de autores países e outras linguas para que na literatura infantil e juvenil en galego non houvese case exclusivamente autores de aquí, que está moi ben, pero que nos parecía conveniente, necesario e oportuno que houvese tamén autores internacionais, non? Moitas veces os lectores e as lectoras tiñan que acceder a eles en castelán, fundamentalmente. Como digo, o esquema era que xa tiñamos en Rinoceronte, buscábamos obras representativas, normalmente europeas, pero tamén de outras contornas, incluso América, Asia, etc., África. O que queremos é que os autores de maior trascendencia e representatividade de todo o mundo tivesen, senón na súa totalidade, polo menos en parte, presenza tamén en galego. O noso método de traballo é relativamente fácil. Seleccionamos os títulos que nos parece pertinente traducir, os autores, ou as linguas incluso, poñémonos en contacto con representantes, axencias, ou ás veces os autores directamente, negociamos os dereitos, firmamos un contrato, pagamos un adianto e acto seguido encargamos a traducción, revisase xa se imprime. Quizás a maior diferenza que hai entre un libro de autores estranxeiros e outro dun autor de aquí é que non adoita haber unha presentación en que o autor e firma, noutros países iso non é doado que veñan por aquí. Entón, o que facemos é tratar de darlle visibilidade a estas obras a través das redes sociais, con vídeos, como este, con os distintos recursos que nos ofrecen hoxe en día as redes e outras opcións. Intentamos tamén que os propios lectores e lectoras a través das redes falen con nós, nos digan que lles pareceron as obras, se lles parece oportuno que repitemos obras que se editaron no seu momento e que xa non están disponibles, ou de autores que lles gustou, se queren que publiquemos novas obras. Tamén estamos un pouco atentos ás novas tendencias que hai nos distintos mercados internacionais, ver que xéneros están tendo pulo, intentamos buscar algo por aí. Vemos que hoxe en día, co auxe das series en Netflix, etc., hai moitas veces series ou películas que tiveron a súa orixe nunha obra literaria, tratamos de buscala, traducila, presentala. Queremos que ler, xa que nos tratamos un público juvenil e infantil, non sexa visto como algo ás veces aburrido ou mesmo punitivo, senón que sexa un diálogo máis e unha forma máis de comunicación, de ficción, que se complementa con, como digo, coa ficción audiovisual. Por último, xa, para rematar, gostaria de dicir que é moi interesante o xurdimento que hubo nos últimos tempos dun montón de bookstagrames, persoas que teñen canles en YouTube, etc., nas que divulgan libros, dan a súa opinión, e nos parece que é un ecosistema moi interesante, moi bonito este que se creou, e no cal tamén, por suposto, queremos participar todo o que cuidamos, porque no ramo dos libros e no negocio dos libros non só estamos os que os producimos, os que os escriben e os que os publicamos, senón, por suposto, os lectores, as lectoras e as persoas que xiran alrededor disso, recomendando, dando a súa opinión, etc. Nada máis, espero que vos gustase este breve vídeo e xa sabedes onde estamos, en sushibooks.es. Moitas grazas. Chao.